Rueda, atende. Rueda, atende. Aprende a remar, eche cousa seria. Nesta barca imos todas xuntas en marea. Soas desta leria na revolta eterna. Xuntas compañeiras imos facendo tarea. Rematamos agora unha manifestación que foi apoteósica non só polo número de asistentes, máis de 5.000 docentes se reuniron hoxe aquí en Compostela para reclamar dereitos, senón tamén por o número de faixas, por o número de centros que aquí fixeron partícipe desta movilización, reclamando tamén non só os dereitos para todo o profesorado, senón tamén as necesidades que os seus propios centros precisan. Na lectura do manifesto participaron 7 casuísticas distintas do ensino galego. Tivemos unha mestra de infantil que reclamaba que era unha etapa onde había que facer especial fincapé na atención á diversidade, xa que é onde comeza todo e onde se negan os apoios da L, os apoios de PT. Tivemos unha mestra de primaria pedindo que reducir as 23 horas en un aumento de profesorado non sirve de nada, sirve para empeorar o ensino público, xa que se perderon apoios, se perderon reforzos. Tivemos unha profesora de secundaria onde di que xa é hora de chegar a esas 18 horas, pero que ten que ser con máis aumento de profesorado. Non podemos esperar a 2028 nin a 2030 para reducir as ratios, necesitamos reducilas xa. E necesitamos máis horario para atender titorías, máis reduccións horarias para os equipos directivos. Tamén tivemos unha profesora de formación profesional, esas ensinanzas que cada vez máis a Consellería está privatizando e donde ademais está metendo axentes externos que non son docentes a impartir a aula. Tivemos un docente tamén de ensinanzas artísticas, que son as grandes olvidadas por parte desta Consellería, xa que nin lles reduce ratios, nin lles dá horas para as súas coordinacións. E tivemos unha orientadora que reclama o que se pide internacionalmente, que é que unha orientadora non atenda a máis de 250 estudantes, que non pode ser que unha orientadora este atendendo a 3 e a 4 centros e a máis de 1000 docentes, porque é imposible que faga o seu traballo con calidade. E por último tivemos unha persoa que representaba o persoal sustituto, que son os grandes damnificados, que é o persoal máis precarizado do ensino público, onde teñen a veces ata máis de 9 vacantes, onde ou están nunha vacante e se lles corta no período de vacación e, sobre todo, que levan recortado dende máis de 15 anos o seu dereito a cobrar o verán, onde traballan 5, 6, 7 ou todo o curso inteiro e siguen sin cobrar o verán, onde hai un aumento de medias xornadas, o que significa casi inviable poder sobrevivir polo aumento e a carestía da vida. Polo tanto, o que tivemos hoxe aquí foi unha representación dun profesorado que cada vez está máis queimado, que cada vez está máis farto e que necesita recuperar dereitos, que necesita avanzar en dereitos e, sobre todo, que necesita que sexa recoñecida a súa figura e non que sexa censurada como pretende a Consellería, non que sexa olvidada e non que sexa damnificada. Camiños só hai nós, vémonos doutra nós. Vémonos doutra